Vale, chavales. Benvidos e benvidas unha semana máis a un novo vídeo de Fica coa bola. Mi madriñas, 9 da mañá, nunca me vin nesta, Máis cousas, hoxe non haberá directo en Twitch facendo un repaso da actualidade, basicamente porque teño unha viaxe a Madrid, non é por traballo, e na que algo traballaremos e vais ben por ocio, porque de vez en cando tamén hai que ter un pouco de vacacións, aínda que tampouco vou facer nada especial, pero teño unha viaxe a Madrid, entón non pode haber directo, así que hoxe traio este vídeo improvisado do que aconteceu esta fin de semana. E a nova da fin de semana no fútbol galego, sen dúbida, lévanos ata Valladares, ata o barrio de Valladares en Vigo. Un club humilde como é o Club Deportivo Valladares, nado en 1923, é dicir, un equipo centenario, un equipo de barrio, un equipo humilde, de amigos, moi novo, con moitísima xente de menos de 25 anos, con moitísima xente do propio pobo, da propia vila, que leva xogando ali toda a vida, logrou un histórico ascenso a terceira división, algo que non acontecía dende 1987, porque a 87-88 foi a última e a única tempada do Valladares na terceira. O ano que ven volverán xogar de novo nesta categoría. Bueno, con Ita, con Mister que fixo historia aquí no Valladares, a celebración é merecida, Sí, é de algo claro, espectacular, é algo histórico. Sí, señor. Non sei se o agardabades, entendo que non. No, a ver, eu tentei de convencelos, ou por lo menos enganeinos durante a semana, non é broma, xa te poden contar eles. O martes o domingo pasado contaban con que o mellor o Celtic a pinchara en Vilalonga, en San Pedro, cando non se deu, pois empezaron a chorar, nos fixemos un bo partido ali en Areas, a pesar de que a segunda parte non foi boa, pero bueno, ganamos este tipo de cousas. Entón o martes aparecín cunha neveira chea de champán e dixen, mira, eu non sei vos, pero eu vou celebrar o domingo, así que a ver se espabilades. E bueno, resultou, e despois, pois, nada, sentilo moito por Luisiño, pola xente da illa, e polo Céltica, porque eu entendo que un devastador chegar á última xornada Dependendo de ti mesmo, que pase xente que moven e... No, que pase, pero sabes, o grupo de amigos, que decía Miguel, o grupo de amigos, a banda, non sei que. Isto non paga pena. Eu cada vez que pensaba esta semana, joder, e si, como di o hashtag este que montaron este cabrón, e si, pois cada vez que pues, te emocionas, incluso te veñen as vagoas os ollos, pero é a hostia. Aparte, eu sei que todos os clubes traballan, fan as cousas ben e demais, pero o que fai este clube non ten... Eu, por lo menos, non recordo que haxa algo que se lle pareza, porque ao final, o 90%, pos un compás aquí no medio da Gándara, faz así 500 metros, e o 90% dos xojadores caen neses 500 metros.
Son todos moi novos, son todos de por aquí, de por a zona. Ele non sabe. Vai ser a segunda tempada do Valladares en terceira na súa historia, é dicir, un club humilde, un club centenario, creo que é un premio para ti a nivel individual e para o club. Para min é algo que non esperaba, a pesar de que sempre crees e faz as cousas para que este tipo de resultados se den, pero despois da tempada do ano pasado, a lesión de Totti, a lesión de Iago, a lesión de Martín, entre rodillas, máis 2 edemas óseos, non sei, aprendín este ano máis de fisioterapeuta, de medicina do que aprendí na puta vida. Pero despois chega isto e isto non está pagado. Isto dá igual o que pase. Eles non o saben porque é o que viven no día a día, pero cando pasen 20, 30 anos, como nos pasa a outros berros, a outros vellos e demais, vanse dar conta do que viviron e non van ser, ahora mismo non son conscientes do que están agora. No, agora dende logo, cando rematou o partido mellor algo máis, pero agora dende logo. No, porque cando rematou o partido, hostia, eu tirei-me a asunto da vila, o delegado, e dije, como van? No, mirei po fondo que estaba aquí o Darío, que leva a parcela deportiva, e o Presi e demais, fui consciente de que non me creía, sinceramente non me creía. A pesar de que eu intentei nos convencer toda a puta semana, pero... Ao final tiñan que convencerche deles a ti cando rematou o partido. No, eu teño que facer o meu papel, despois ao chegar a casa sabe a muller, é así. E po ano a terceira. Estará Ita no proxecto en terceira, non? Non teño nin idea, isto está moi longe todavía. Vamos a la Copa, vamos ver o que hai. Pero sería un premio merecido, quero dicir. No, a terceira vai estar o Valladares. Despois, se está Ita ou non está, da igual, eu vou subir un socio máis, como mínimo. Non teño nin idea do que vai ser, pero... Hoy o único que quero é disfrutar hoxe porque cada vez que, te digo de corazón, cada vez que penso e miro para atrás me enchen os ollos de vaguas por la maneira que ten esta xente de facer as cousas, porque son todos aquí, ou polo menos a maioría, que non é daqui, pois rapidamente cambian o modo dos marcos e o poñen... Sí, a mí me moveron aí en Coruso, eu son de Frauselo e... Nada, rapidamente Doro, colleu un marco, plantou ali nacionalizado na Nacional e nada, iso é Valladares, ese punto, isto é como funciona, é o premio unha filosofía, unha maneira de facer as cousas, é unha maneira de integrar e de traer a xente da parroquia e metelos dentro e inculcarlle ese sentimento, punto, eu sei que é unha preferente. Eu sei que isto non é nin primeira, nin segunda, pero a nivel do que nos movemos... Dignifica, é a hostia, é unha gozada. E simplemente ser parte destes cabróns é un luso. Un luso que non está pajo. Eu aquí caín de pé, yo dixen a Darío, eu non sei que virse, viu mirarme cando me fichaste. Só podo estar agradecido a eles, a directiva e a estes rapazos que... Non sei, iso pasei igual un ano no Gondomar, cando se jaba en terceira, pero era unha pandilla da hostia, que ainda hoxe nos reunimos de vez en cando, e este non saben o que teñen, non o saben. E se darán conta dentro de 30 anos. Pois, mister, moitos parabéns e oxalá verte co Valladares en terceira. Moitas gracias a vos por usar unha oriña do teu coche, vir hasta aquí. Bueno, home, pa iso estamos, iso é hobby e é o que nos gusta, o noso fútbol, o fútbol que máis nos gusta. No, isto é bonito, joder, ahora si en primeira que este gana a Copa Europa, o que este sube, o que vai ser nada. A Piqué o resto que lle den. Grazas, Ita. A vos. Os juvenis do Valladares. ¡Vamos! Capitanes de Juvenil Nacional, salvaos. Aí está, parabéns. ¡Vamos! Primero, segundo, tercero. Pero decido os nomes ou algo para facer os famosos. Roy Fernández. Tivo que pensalo, Marcos Carballo. Sí. Camilo Garrido. Parabéns. ¡Eh!
Os Migueles do Valladares. Aí estamos. A primeira tempada de 11 galegos entraron estes dous homes moitas veces e mira, quen contaba que po ano van xogar en terceira co Valladares, quen contaba? Bueno, esperemos xogar en terceira con Valladares. Ah, Eu creo que sí. Despois disto non está renovado media plantilla, digo eu que sí, ou Creo que media espero no que debería sí. estar inteira. Después desa temporada, vamos. inesperado totalmente. E máis contando de hoxe, non digo a tempada en sí, digo co contexto Tal cual, que había hoxe. Tal cual. Non dependíamos de nós e ao final, pois mira, estaba el claro que tiñamos que facer o noso traballo, ao final, pois deuse a casualidade ou non a casualidade, pois Ribadumia tiña que ir a ganar ali tamén, entón, pois mira, saíron as cousas. Al final, eu que sei. Final Pichichi, final Pichichi. Vai contar os netos a Pichichi, ti. o bicho. A ver si me dan ou non, estamos empatados aí. Tes menos goles e máis penalti, supoño que cho darán a ti, É menos partido. Eso. Dicía o Ita agora que vos mesmos, os xogadores, non sodes conscientes do que acabades de facer. Agora, dende logo que non, só hai que mirar un pouco para baixo. Agora, dende logo que non sodes conscientes, en 15, 20 anos daredes vos conta de que o Valladares vai xogar na terceira por segunda vez na súa historia. O sea, iso é a hostia. Esperemos non ter que esperar tanto para darnos conta, pero sí que aquí a uns días cando seremos conscientes do que estamos facendo, porque ao final creo que somos, se non o último, o segundo menor presuposto da categoría, e ao final o que conseguimos ser é unha puta familia todos, porque é o que somos. A raíz de aí, pois, creo que ninguén contaba con acadar algo así, a verdade. O grupo de amigos, chegou bastante lonxe. O grupo de amigos, ao final todo xente de a maioría xente de Valladares. Moi nova. Xogou en Valladares en categorías inferiores. Moitas veces salimos a partidos con o maior 25 anos, todos rapaces e ao final o que decimos. Eu son veterano. Teño 28. Non vexo canas por aí, non vexo canas. Sou Ao veterano. final iso, o que nos dá, pois, por así decir, non ter un gran presuposto é que somos todos unha familia. E aquí todos impulsamos hacia o mismo lado e ao final, pois mira, isto é o que se pode mirar aquí, é unha puta locura, é o que decías ti, non somos conscientes ahora mismo, eu falaba antes con estes que non son capaz de asimilar que... Que ides a ir no en xogo todos os domingos ano que ven. Ollo, É unha locura, pero ao final, pois, cosas que se dan, non sei, estou E agora moi falar contento. das primas, que seguro que hai algo por aí tamén. Que va. Aquí non hai ninguno. No, pero é verdade, ademais en decembro, máis ou menos, houbo 3 coa rodilla escachada, tobillo, xente fora, Migui 2 meses, que foi o Pichichi, pero estivo 2 meses fora, eu que non sei ninguén, pero estive... Mike non falou nunca en galego e agora está falando en Aí galego está, para aí está, bancamos, sí señor. Estive en 3 meses fora, Toti... Gravas capitáns, porque Vaya humilde, macho, vaya humilde. Está contando mentiras ou non? máis de unha contou. Eu non son ninguén a maior mentira contou. A ver, quen é o Jack Grealish do Valladares nesta festa do ascenso? A ver. Eu creo que todo. Sí. Mira, capitán! Mira, capitano. Non te enseño la medana porque... Parabéns, rapaces, a celebralo moito. Hostia, onde quedou o pelo, tío? Hostia, te quedou o pelo. Moitos anos distos xa. Capitáns do Valladares. Terrible. Pois alguén- A ver, hostia, anda, a Sevilla igual lo perdimos ya. Cantos anos levades aquí no Valladares? Desde os 5, 27 anos. Mi madre. Los 5 tamén, 20 anos. Case nada, Na puta vida imaginabades algo así. Bueno, Sí, o carallo. sí. Era o, Este ano sí. o soño de toda a vida, a verdad. Subir a terceira. Un club humilde, Todavía. centenario tamén, porque a xente pode pensar, no, igual é do 75, no, 1923 o Valladares, aquí dando callo. Meu pai toda a vida recordando o único ascenso de historia do Valladares foi no ano que el ascenderon. Que foi fai 36 anos. Sí, señor, aquela foto no campo de correcto. terra que tanto estaba por aí polas redes sociais, sí, señor. E agora se vite que vai para acá. Pois sí.
esperaba, somos os mellores da historia. Un grupo de amigos. Vamos a vencer. Flor de primavera, decía. capitán. Que vencemos os 1600. En decembro decíamos que tiñan que baixar o nivel que non mantiñamos. Que non íbamos a chegar á final de temporada de arriba e agora mira. Cantos anos ti no Valladares? Perdón, Cantos anos ti no Valladares? 14, 15. Bueno, Toda a vida aquí. case os 100 do club, Hombre, claro. Aquí Toda a estamos vida, falando coas tres institucións do Valladares. toda A a vida. estatua na porta vai ser aí ou naquel lado? En onde? Aquí non hai esta. Non hai individualidades, non? Na porta da vila. Está toda a vila, é o único que merece. O único que quere estatua. Eso sí que... Exacto, a vila é o único que hai merece. moita xente de moitos anos, Calado, Cristian, Bruno, que non puderon ascender, que non somos o legado deles. Non temos nada que... Totalmente. Estaba escrito, Estaba escrito. Porque despois Ano do centenario. Home, claro, ano do centenario e despois de toda a tempada, aínda por riba o contexto de non depender de vos hoxe, tremendo. O árbitro no minuto 70 díxome aí no medio campo increíble o que me din polo pinganillo o meu compañeiro. Gol do Ribador. E ti no campo celebrando un gol que non era teu. Igual non che voy a decir nada. 0-1 na illa. Nanín, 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 nanín. Locura. Gol na illa. Sí, señor, sí, señor. Antes preguntei polo Jack Grealish, os capitáns a quen consideran Jack Grealish, o que vai estar peor hoxe na festa. Ou ao mellor entre vos os tres, tamén hai un deles. Hai moito papeleta. Coma etílico, demais non é factible. E po ano en terceiro os tres, sí ou non? Que aquí ninguén se molla, macho, estou preguntando ninguén se molla. O no arenteiro somos nós. O no arenteiro, CDV. A por la copa. Bueno, temos unha incorporación moi boa que é aquí Miguel Vilar, Raúl Vilar. E aí temos moito ganas. Hai que hablar con el presidente. Vas despedir o vídeo, tes a honra de despedir o vídeo, que che parece? Eso me parece un orgullo. Porque digo un pouco así, a ver, evidentemente é un pouco confiante demais, digamos. Estábamos confiantes. Pero sí que é certo que un pouco empezou ali na ruchería todo isto. Falaba cos Migueles que nos 11 galegos cando empezamos a metelo, Valladares, a familia, os amigos, non sei que, cando cortamos o pelo mesmo, que era a volta do gran famoso peitador do fútbol galego, e aquí está o Valladares en terceira. Y aquí está. En verdad, a ver, sinceramente, no estábamos tan confiantes como estábamos con el Gran Peña, no estábamos tan confiantes, pero en verdad había un equipo tan bueno que era algo real, o sea, era algo que en verdad podía llegar a pasar, porque había un buen equipo, sobre todo un buen grupo, un muy buen grupo, que en verdad contábamos con que era algo probable, o sea... Se pasaban aí un par de cousiñas, o mellor... Claro, o sea, no era algo lógico, porque es algo ilógico que el Valladares entre tercera, siendo como somos, que es, al final somos un grupo de amigos, no venimos aquí a ganar, a ascender, no es un proyecto de ascenso, es un proyecto de mantenerse, hacer buenos partidos y tal, pero no es un proyecto de ascenso. Al final no contábamos tampoco con esto, pero el buen grupo que tenemos hizo que pasase esto, o sea. Para ti, a nivel persoal, ten que ser tamén un motivo, non? Al final, ti eres de aquí, antes de marchar po Celta xogastes aquí toda a vida, e agora regresar, e despois de 2 anos na preferente, pois mira, consegues o ascenso. Joder, O típico que se di, o equipo da súa vila, o One Club Men, pois non foi así por esa saída ao Celta, pero prácticamente. Prácticamente, o sea. Poñerlo en terceiro equipo da tua vila, sendo un club humilde como Valladares, é a hostia, O sea, a nivel persoal. Para mí es un puto orgullo de la hostia, o sea, es un orgullo que no está escrito, al final es lo de antes, lo de Gran Peña estaba escrito, o sea, íbamos a ascender, por H o por B íbamos a ascender. Esto no, o sea, esto es mi club de la vida que joder, yo cuando saco el Celta puedo irme a 1000 sitios y vengo aquí, pero por el buen rollo que hay, Por xogar el cos teus amigos, por es el estar... colegueo y tal, y es el puto club de mi vida, o sea, de hecho yo me voy a tatuar, no tengo ningún tatuaje, Escudo, y lo digo ahora, me voy a tatuar por el Valladares. Tengo 2 frases, que aún no sé cuál de las 2, pero me voy a tatuar por el Valladares. Mi primer tatuaje va a ser por el Valladares, así lo digo ya, tío. Exclusiva, a ruchería. Exclusiva.
Me voy a tatuar por el Valladares. Mi primer tatuaje va a ser por el Valladares. Así queda aquí ya, grabado. Mira, ninguén se quere mollar, ninguén me quere contestar. Parece que o Valladares ascendeu e ninguén vai xogar en terceira. Os Migueles non se mollan de se van xogar en terceira. Os capitáns tampouco, Ita tampouco. A ver, Rubén sí, ¿no? Yo sabes que yo me mojo. O sea que en terceira va a xogar co Valladares. Sin duda, joder. ¡Vamos! A ver, te puedo decir... Outra exclusiva. Te puedo ser un falso humilde de... "Buah, no sé si me van a robar". Me van a robar. A los Migueles también, a Albert también. Sin tener ni puta idea van a renovar al 90% de la plantilla porque es un puto grupo de la hostia. Hombre, se retocarán 4 cositas y tal, imagino. Digo yo, por mi experiencia en el Valladares, por mi tal, pero el 90% de la plantilla va a estar aquí en tercera. Próximo director deportivo, sí señor. Va a estar Amigo, aquí. moitos parabéns, tío. Muchas gracias. ¡De tercera, papá! Sí, señor, parabéns, moitísimos parabéns pola historia que acabades de facer Club Deportivo Valladares. Grazas por convidarnos á festa, en la que eu retireime cedo, eles seguiron por aí e non hubo paparachis, así que non sabemos como quedou a festa. O que si sabemos é que foi algo histórico, algo que evidentemente había que celebrar porque é un ascenso, imos dicir, de época, porque histórico xa o dixen 4 ou 5 veces. Xa coñecemos os 4 equipos que ascenden de preferente: o Noia, que por certo foi campeón na preferente norte; o Boiro, segundo clasificado no norte; o Vilalonga, campeón no sur; e agora tamén o Club Deportivo Valladares. E iso que non dependía de si mesmo nesta última xornada. O Céltica tiña todo na súa man, con gañarlle o xa descendido Ribadumia sería equipo da terceira. Non foron quen de facelo, perderon por 0-2, e o Choco, malia gañar remontando nos últimos finais na Moreira ante o Antela 3-4, non lle chega, porque a diferencia de goles estaba a favor do Valladares, que lle gañou 3-0 o Choco na Gándara precisamente. Así que o Choco queda terceiro, o Céltica cuarto. Este ano o terceiro non vai a previa da Copa do Rei, senón que vai o gañador da Supercopa Galicia. Así que parabéns ao Valladares, e ollo co Antela, porque con esta derrota queda nesa 15ª posición, ou 14ª, agora que eu penso. Salvado o Moaña, e o Antela deberá depender de que ascenda o galego da terceira a través do playoff para non baixar. Así que tamén moito ánimo dende aquí, equipo señor que nos tratou moi ben esta tempada, e esperemos que ascenda o galego do terceira no playoff para que salven tanto Rápido de Bouzas como Antela na preferente sur. No resto da xornada, salvado o Celta, boas novas. Unha mágoa resultado do Racing porque ia gañando 2-1 na Romareda, 1-2, mellor dito. Tiña todo na súa man para seguir loitando por ese soño do playoff de ascenso, pero unha xogada algo desafortunada nos minutos finais, xa no tempo engadido, pois provocou ese empate que o certo que deixa as cousas moi complicadas para o equipo racinguista. Baixando un chanciño na primeira federación, pois pouco máis que contar. O Celta Fortuna vai depender de si mesmo na derradeira xornada para ser segundo, terceiro ou cuarto. Non vai depender de si mesmo, mellor dito, porque para ser segundo precisa que o Nastic perda ante o Rayo Majadahonda, que sinceramente é algo improbable. Tamén o Arenteiro depende de gañarlle Unionistas para ter opcións de xogar a Copa do Rei, que tanto mola polo Espiñedo. Na segunda federación, remontada made in Pasarón, típica, clásica, empezando perdendo e co alento dos seareiros pontevedreses da Boa Vila conseguiu remontar con 2 goles de Toño Calvo. Estará na final polo ascenso a primeira federación. E que nos queda? A terceira, por suposto. Houbo 2 partidos, as dúas primeiras eliminatorias, ida das semifinais polo ascenso segunda federación. Na Ribela, empates en goles entre a Sarriana e o Gran Peña, un partido moi igualado, poucas ocasións, acabou mellor o Gran Peña, pero a Sarriana estivo moi viva no partido, moi enteira, así que todo vai se decidir en Barreiro, igual que se vai decidir todo na Lomba, porque no Couto ia gañando por 0-2, mellor dito, por 2-0 a Unión Deportiva Ourense ante o Arosa, dúas aficións espectaculares de terceira, pero o Arosa foi quen de darlle a volta ao resultado, así que 2-2, todo por decidir na Lomba, como aconteceu a tempada pasada. Veremos que acontece. Moita sorte aos 4 equipos, sobre todo que ascenda o galego do playoff. E como isto é todo así un pouco improvisado, tamén temos que darlle os parabéns ao Negreira e o Umia, que ascenden dende Primeira Galicia a preferente. O do Negreira contra Tor foi espectacular, viva o fútbol galego. Tamén o Umia, que regresa a preferente, como dicíamos, e se nos quedan máis ascensos, sobre todo de Segunda Galicia, Primeira Galicia. Por aí, polos comentarios, lemos vos e xa nas redes sociais imos actualizando todo. Grazas, vémonos no vindeiro vídeo de Fica coa Bola.